Ai, cociñiñas, cociñiñas da miña vida. Canto vos botei de menos. Ai, ai. Ai. Ai, que bonitas son. Que bonitas son. Que gusto dá velas. E tiveron que quedar con Xulio. Tiveron que quedar con Xulia. De verdade, o sea, as miñas cociñas non poden pasar o peor na vida. Non teñen nada peor ao que aspirar. Pero bueno, señoras e señores, afortunadamente xa estou aquí. Volvín. Señoras e señores, xa estou aquí. Acabaron as miñas vacacións. Foron cortas, pero moi intensas. Son as 6:36 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. É un placer estar todas as tardes aquí con vos. Gracias. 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 De verdade, gracias. Que bonito. Que emoción. Se non nos seguides nas redes sociais, ora vou me poñer serio. Se non nos seguides nas redes sociais, seguídenos, por favor. @Voltas co Prato e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñen dúas persoas maravillosas porque hoxe, polo que sexa, non está Xulio. Que pasen, por favor, Estefanía e Begoña. Un aplauso para elas. Eu... A ver, non sabedes o que pasou con Xulio, verdad? No. Non? Non sabedes o que pasou con Xulio? Bueno, minto, xa estuve tomando café con el. Non che dixo nada? En Ríos tomei café con el. Pero non che dixo nada, No, non? non me dixo nada. Xulio... A mellor escapou pa Península. Xulio... Paf! Fuera. Acabouse. Intentou, non estuvo ben, o sea, estuvo a nivel, aguantou, pero puidolle a presión a Xulio Mato. Puidolle a presión, é o que hai, rapazas. É así. Non, había que darlle uns días de descanso tamén, hoxe Xulio non está, pero estará tamén con nós. E supoño que vos queredes cociñar. Claro. Sí, Percebemos. e a xente da casa tamén quererá que cociñedes. Está falando tanto cañotas outra vez, aquí queremos receitas. Así que a ver que nos trae Paquita da Laracha. Eu cozo 400 gramos de pasta de verduras. Logo de tela cocida, eso sí, en agua con sal, escurroa e paso por agua fría. Deixo-a con que quede máis ou menos ao dente. Así que está fría, deixo-a esperando nun bol. Logo cozo 4 ovos, para esos 4 ovos tamén lle meto, así que están cocidos e pelados, 200 gramos de atún, 100 gramos de xamón cocido en taquiños, 100 gramos de queixo, tomate cherry, aceitunas e tamén millo doce. Logo que teño todo xa mezclado coa pasta, pois busco unha salsa a que máis nos guste. No meu caso, gustanos moito a salsa rosa, pero hai quen lle gusta máis con unha vinagreta ou mesmo con unha salsa maionesa. Iso é ao gusto de cada un. E nada, a comer, que está buenísima. Pasta italiana é o que vamos facer hoxe, no Voltas co Prato. Vamos facer ensalada de pasta, que é algo moi habitual, algo que cociñamos moitísimo, sobre todo no verán, non, rapazas? Sí, moito. Gusta vos a ensalada de pasta? Na miña neveira non falta unha ensalada Nunca. de pasta. Nunca non, a ver, de vez en cando, pero bueno. De vez en cando. 2 veces por semana, polo menos. Begoña? Nós facémola no restaurante, Claro, para comer home, personal. por favor. En casa non teño casi nada. Que non hai no restaurante de Begoña? Hai algo que non hai? Non hai? Na carta tes ensalada de pasta? No. É a Entón, comida pa que do dis? personal, Digo che que para comer cañotas. nós. Comida de persoal. Claro, sí. Pues tamén eres ben ajarrada, ó. Pero si... Facerlle unha ensalada de parfallos, uns bogavantes, un Claro, algo. home, sí, todos os días. Na tua casa comes bogavantes todos os días? Pois si podo, si. Quen che dera? Si podo, si. Non che vexo cara de comer Verdad, bogavantes todos os días. Nin chuletón todos os días. Que me gustaría, si Cando se tampouco pode. se pode. Non se pode, Cando nin se por pode. pasta, nin por Claro. pola saúde de un. Bueno, dicía Paquita que ensalada de pasta, que é algo moi habitual destas datas, porque a pasta quente agora, unha boloñesa agora, ao millor, Depende do día, pero depende bueno. do día, pero Non sí, presta tanto. non presta tanto. Que vas facer, Estefanía? Eu vou facer unha ensalada de pasta, vou facer estas cunchas. Cunchas. Vou facer estas cunchas. Vale. E vounas a mesturar con bocarte, que Ajá. vai ser a parte que lle dé de vinagre, pemento do piquillo, olivas, ovo e feixóns verdes. Moi ben, bocarte e boquerón, para o que non sabe o que é o boquerón o bocarte. Moi ben, pois gusta... Ai, que me cae unha cuncha. Toma unha cuncha por aí. A nosa querida traballadora do metal, Pois Begoña. unha pasta crudaiola, que é unha típica ensalada, vale, unha típica ensalada italiana que se fai un pouco temperada. Entón, o que vou usar é tomate cherry, vou usar mozzarella, e depois voulle facer un aliño con un pouco de alfábega, piñón e pistacho. O sea, nós vamos facer ensalada de pasta fresca para a xente, porque estamos a 30 e pico mil millóns de graus Sí. en Galicia, e ti vas facer algo temperado.
Bueno, a ver, cada un colle o tempo como lle dá a gana. Vale. Cada un ten a tarde que ten, non? Exactamente. Cada un ten a tarde Aquí fai que ten. calor e eu estou ben. Ti estás ben? A ver, eu estou nunha cociña moitas veces a 40 e pico grados. Eu salgo á calle e estou normal. Moitas veces poño unha manta. Vale. Pois, señoras e señores, cociñamos ensalada de pasta. No voltas co prato marchamos con Begoña Quenturas Vázquez. Vamos a ver. Quenturas. A ver, que? Non me andes Bueno, moito, ti, teño escolla. a cadera, vouche contar unha cosa, que teño a cadera fastidiada. Tes a cadera mal? Sí, estou algo así, así. Como as señoras maiores e os señores cando... Sí, non sei, estou así media... E logo, que pasou? Currei moito e ando así media escangallada. Claro, porque a semana pasada Begoña non estivo no programa porque traballou como unha condenada toda a semana, Sí, Toda a semana. toda a semana, sí. Costouche a salud. Custoume casi a levo. Casi a levo por diante. E así vai a cadera. A Así ver, vai. Dentro pouco vou parecer Robocop. Queres un pouco de 3 en 1? Non me lle mal. Un pouco de Vou presión. cocer a pasta. Veña, coza a pasta. Non te líes. Coza a Vou pasta. cocer a pasta, vale. Normalmente o que se calcula son entre 80 gramos, vale, ou 100 gramos de pasta por cabeza. Por persoa. Por vale. persona. Este é un pene rigate, vale, que é un macarrón rallado. Vale. chámase como, dixete? Pene rigate. Pene Por qué? rigate. Estes macarróns están moi guais porque a salsa, cualquier salsa que vayas a usar, intégrase moi ben dentro das ralliñas e colle moito máis sabor. Estásme contando, isto é certo, que son así relados porque collen máis sabor. Sí, colle máis sabor. Sí. Este, neste caso, cocen 13 minutos porque lle hai que facer caso ao fabricante. Vale. Non vale. a nosa cabeza, Vale, ao vale, fabricante. Vale. Entón, como se vai chamar? Pene rigata lá? Crudaiola. Crudaiola. Pene Sí. rigata e crudaiola, que ven sendo unha ensalada de pasta a temperado que fan os italianos. Os italianos. Primeiro, cocemos a pasta e Vamos a sempre poñer a pasta a cocer. Sempre dicimos que a pasta ten que estar cocendo esos minutos que dio o fabricante. Os minutos que dice o fabricante. Si neste caso son 13 minutos. Moi ben. Vale, como non a vamos a enfriar, vamos a usar xa directamente. Vai salir da pota de cocerse. a nosos acompañamentos. Claro, porque, por exemplo, que a ensalada de pasta, Sí. decía antes Paquita, e máis moita xente fai, despois de cocela, mete Enfríana. debaixo do grifo Sí, frío. enfríase, sí. Pero iso está ben, está mal ou está ben? Está ben, a ver, é o normal, para que non se nos pegue, para que non se nos pase, hai que Vale. dar un corte de cocción, pode usar xeo ou auga moi fría. Vale. E moitas veces bótase un pouquiño de aceite para que non se nos pegue. Vale. Vale, por eso se lle bota ese chorriño de aceite. E ahora hai que machucar vou machucar pistachos. pistachos, vou botar un chisquiño de sal, así, Vale, e vou empezar con machucado. vale. Que despois isto terminará sendo unha vinagreta. Pero escoita, o sea, vas de meter máis que pistachos, non? Vou meter pistachos, estes piñóns Aos que temos piñóns. aquí, un pouquiño de alfábega, pimenta negra Vale. e un pouquiño de sal. Guai, por certo, se a xente que está na casa quere chamar ao programa, xa sabedes que podedes chamar a 664-483419, se é o teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar e interactuar con nós e contarnos, pois, se fadedes pasta. Sí. Ensalada de pasta, queremos saber que ensalada ou que leva a vosa ensalada de pasta, porque a ensalada de pasta ten tantas receitas como parroquias ou concellos hai en Galicia, así que, por favor, chamade e comentadio. Marchamos con Estefanía, a muller que máis me botou de menos neste plató, Colmeiro. Vamos a ver. Hola, Estefanía. A muller que máis te botou de menos neste plató. Bueno, Madre mía. pero inventei nuevo, pero... Dixen, Que sí, expectativas as túas. Xoguei o triple, si eu. Por si acaso. Bueno, O sea, no. Non sei, terás que preguntar... Esta semana viñeron varias mulleres, na Vale, semana que tienen os vale, feches. pero- Estuvo Coque, pero como así? estuvo Lucía, do Bicoca, Sí. estuvo Merchi... Vale, pero como ti máis eu sempre estamos aí tiré de frouxa, entendes? Vale, pois... Dalle igual, vale. Estás máis ti que a mí, pero Perfecto, bueno. vale. Coméntache, cañotas. Mira, eu para a miña ensalada de pasta teño aquí a auga tamén fervendo, que vou botar agora as cunchas. Foi peor a cobra de David Isbal e Chenoa que tú, eh? E Cuidado, o fabricante di que para estas cunchas necesítase de 7 a 9 minutos. Vale. O dos 7 minutos é porque se che gusta a pasta ao dente. E os do 9 minutos, Vale. cando che dan a cocción do mínimos e mínimo, máximos. claro. Vale. Cando por che dan si che mínimos e gusta. máximos... empanouse. Me Foi cago. o vermello que me puxen a falar con Estefanía, que fastidiei a cámara. Vale, aquí teño que llevo dar un escaldado aos feixóns verdes tamén Sí. para que estén... Es un escaldadiño. Cortáchelo así para que o escaldado a cocción sexa máis rápida. Sí. Vale, é que están moi Sí, sí. picadiños, non? Vale, Porque vale. aquí tamén estamos ao final facendo nun tempo limitado. Claro. Bueno, pero ao final tamén... E quero que queda manteña a ben, non? textura, efectivamente. Claro, ten unha textura un pouco igual distinta. Sí. E voulle facer un adobo.
un adobo que tamén vou usar allo que escaldei primeiro. Vale, o allo ese xa está escaldado. Está escaldado. Está vendo aí a xente, pero ese allo está escaldado, que está aquí dentro. Está aquí adentro. Bueno, a mesturar con Aquí, un pouco mira. de... Allo escaldado. Estádelo vendo? Allo escaldado. con un pouco de sal, Ajá. porque para os machucados sempre vai axudar que o sal rompa o que en sí o machucado. Entón vai máis romper o allo e a alfábega, Perfecto. vale? E despois, a este adobo tamén lle vou engadir xema de ovo. Iso é xema de ovo cocido? Isto é xema de ovo cocida. Vale, Cocimos vale. ovos 10 minutiños. A isto voulle poñer tempo. Vale. Ou controlas motín. Pois mira, valo machucar agora, non? Sí, vou no Pois machucar agora. Eu creo que quero que vexa a Paquita. Sí? Pareceche ben? A mí pareceme genial. Pareceulle ben algo. Menos mal. Por favor, que veña a nosa convidada de hoxe, que pase Paquita da Laracha. Un aplauso para ela. Hola, Paquita, que tal? Moi ben. Como estás? Eu ben. Estás ben? Sí, sí. Antes Encantada estar de aquí. nada, Paquita, que non me esquezo, Sí. de que parroquia ves? Da parroquia de Lendo, Lendo, San Xiao, San Xiao, na do Laracha. Concello da Laracha. Representando aquí. Exactamente. Porque Paquita, No, é antes má- de entrar, insistiume, porque senón despois hai problemas parroquiais. Eu non quero que despois haxa alguén que non dé a cota para a festa. Vai ser por culpa nosa, verdad? Exactamente. É Totalmente. que, veña, vamos con Estefanía, que estou intentando limar as Moi perezas, ben. pero Xa estuven a escoitando. nosa relación vai moi mal. Arrímate aquí. Contalle. Xa estuven escoitando, sí. Mira, a miña ensalada de pasta vou usar estas cunchas. Sí. Estas cunchas e vou nas acompañar de feixón verde, que lle estou dando un escaldado, bocarte, Sí. olivas e pemento de piquillo. E todo isto voulle facer un adobo, no que teño aquí no mortero, que ven sendo un allo escaldado, Ah, mira, o do allo escaldado é a primeira vez que o vexo. é para quitarlles bravío, non? Ah. O sal, que Sí, sí. axuda a que rompa o machucado, e a alfábega. E aparte, Boa pinta, cocino sí? uns ovos, que vou usar a A xema, xema sola, por e mesturo coa mostaza. E todo isto vai a ser parte do adobo. É un adobo bastante curioso, non? O sea, un pouco É que habitual, as non? ensaladas normalmente, Sí. depende da salsa que leven, pois claro, gustan máis ou gustan menos. Ou gustan menos. Porque os gustos son diferentes os claro. da xente. Claro, vos diríades que nunha ensalada ou nunha ensalada de pasta como a que estamos facendo hoxe, o aliño, o adobo, é parte fundamental para que Parte te guste alguén. fundamental, efectivamente. Pa min, Sí, sí. sí. Vale. Neste caso, eu a miña parte avinagrada desta ensalada vai a dar o bocarte. Ah, vale. Por eso vou intentar prescindir do vinagre. Eso sí, ao final hai que probar e se Sí. vemos que lle fai falla, pois rectificamos. Moi ben, pois deixamos a Estefanía aí traballando na Sí, súa sí. mestura e vamos Moi ben. con Begoña. Hola, Hola, Begoña. Boas, que tal? Que Begoña, eu sei que a min non me botou de menos nada porque estou traballando. Entón, ninlle deu tan para acordarse de min nun momento. Nin tú a min. Nada. Eu creo nada. que nas vacacións non vos Nada, acordades nada, uns dos outros. Eso é verdade, Pues ainda nos caiu algún mensaje así de vez Sí, en home, cuando, falamos un pouco así por WhatsApp. Por si sí, acaso pasaba sí. algo. Que tal está Xulio, ben? Sí. Como está vivindo? Está todo ben, non? Xulio ahora mesmo estará relajado. Vamos, hoxe está moi tranquilo. Moi tranquilo está hoxe Xulio. É un bico que lle mandamos desde aquí. A ver, como vai o teu machucado? Pois eu vou facer ver. un machucado, que queres? Que explique o machucado. Sí, que queres? O que queres. Explica o que queres ti. Ti eres a receita. Vale, pois mira, teño un machucado. O que puxen é un poquinho de sal, un poquinho de pementa, os pistachos, e botei Sí. un poquinho de alfábega. Vale, e agora o que estou facendo é tostando os piñóns, que así colle moito Sí, máis sí, aroma, sí. moito máis sabor, que eu vou engadir tamén agora o machucado. Botácheslle tamén sal para que faga Sí, como ela, sempre. para que rompa tamén todo o que lle vas botando. Sí, además además parece non que che- solta grasiña, Sí, non? verdad. Claro, e non che escapan tamén, moitas veces, que che poden escapar e así non che escapan tanto. Oh, que pintazo. Oh, que ben. A ver. Bueno, sí, sí. Oh, recende Ves? ben, Sí, e por vou usar un pene rigate, pois son alimentos que encontramos en calquer lado. Un que? Un? Pene rigate. Pene rigate. Ah, italiano. É este estilo de macarrón. rallado. Este Grande. estilo de macarrón. Sí, o que é rallado. Moi ben. Pero Ve, mira, vou sacar isto porque... Paquita, cheira isto, por favor. Mira, A ver. mira. Xa, sí. Ten un aroma exquisito. É que o piñón Sí, o realza piñón xa dá moito. E agora Sí. como o piñón caiu tamén quente dentro do machucado, Xa. Sí. pois... Xa estouraron os sabores. Bueno, Paquita, Sí. chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas receitas
Ves que ten máis posibilidades para ti? Nin idea, porque ningunha probei, nunca. Nin esa, nin esta. Non probaches nunca ningunha das dúas? Ningunha. Nunca fixen ese tipo de salsas, eu. Entonces, hoxe, vou a estrenar. Veremos a ver que pasa. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, ao sofá, despois chámote, vale? Vale. Un aplauso para Paquita, que está Veña. connosco na Voltas co Prato, maravillosa, ven da Garacha. Ai. Creo que hai xente intentando chamar a este programa e falaremos coa xente da casa, ves? Aí está a nosa queridísima Concha de Brión. Concha, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, aquí moi contenta. A ver, contame que tempo tedes en Brión, porque se fai a mesma calor que fai aquí en Orde, estades derretidos pola calle. Ai, eu neste momento non che podo decir que fai moita calor en Brión porque eu estou che metido na agua. Bueno, Estou che na playa de Noia. pero que me dis? O sea, que estás na praia chamando ao programa metida na praia. Metida na agua mirando as cáscaras todas dos berberechos. Que digo eu, como facía aquí unha pasta con estes berberechos que hai por aquí se os deixaran coller? Se os deixaran coller, moi ben puntualizado, Concha, se os deixaran coller. Pero é boa idea, é boa idea de facer a pasta con berberechos. Podemos soltar aquí a receita ás dúas cociñeiras e que elas nos fagan un día destes unha pastiña con berberechos porque ten moi boa pinta. Pero mira... Ui, con berberechos e almejas. Eso ten que estar riquísimo. Pero mira, elas están facendo unhas pastas un pouco distintas. Ensalada de pasta. A ti gusta ensalada de pasta? A mí me encanta. A mí me encanta todo lo que sea de pasta. Oh. Hoxe ainda comí fideo con polo, mira. Oiches, se tiveras que botarlle un ingrediente, o que ti queiras a ensalada de pasta, que lle botarías? Ai, pois non che sei. Non sabes? Eu que sei, eu O berberecho. Hombre, o berberecho, o mejillón tamén, Vale. Bueno, Concha, pois deixámoste disfrutar da praia de Noia, que seguro que se está de maravilla aí. Mandamos un bico enorme e xa sabes que podes vir cando queres ao programa, vale? Vale, moi ben. Veña. Un bico a todos. Un bico. Chao, Concha, que maravilla. Que maravilla de muller na praia disfrutando. Pero cantas formas coñecedes de comer pasta? Non chegan os dedos das mans para contalas. E si, no verán tamén comemos pasta. Certo é que esa rica lasaña chea de bechamel ou espaguetes ben de boloñesa, pois con esta calor pouco apetecen. Pero que pasa coa pasta fría? Cos seus tacos de xamón, cunhas olivas, un pouco de millo bonito, ovo cocido, é dicir, unha ensalada de pasta como mandan os canons. Podemos lle meter o que nos guste, pero o certo é que hai uns básicos. A ver se coincidimos. Tacos de xamón, millo doce, olivas e, no meu caso, anacos de queixo de Arzúa. Combinando opcións e animándolle dunha volta a macarróns, doutra espirais e doutra lazos de cores, xa temos un prato diferente para cada día, sea que pouco lle agradecemos aos veciños italianos este alimento tan versátil. Fagades como fagades, o importante é cher un bandullo coa tranquilidade de dicir que estamos comendo ensalada. Animadevos a probar as nosas propostas que xa sabedes que estarán donde? En @voltascoprato, todas as receitas, incluso de Begoña, despois de traballar toda a semana, aquí está, cociñando para todos e todas nós, porque é maravillosa a nosa Begoña Vázquez. E tú tamén, cañotes. Gracias. Joder. Gracias. Qué bonito. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Nada, non dixo nada. Dixeche un taco Dixen un taco sin querer. sin querer. E levaba moito tempo sin dicir ningún. Sí, sin querer. Pero saliume. Bueno, a ver, xa levabas bastante tempo para o que és ti. Porque son eu, sí. Levabas unha semana porque non estuveches. No, teño dito moitos. Que miña mãe sempre me dice, non digas tacos na tele, Sí. Tu nai, o día que veo aquí, Está bebendo, foi sin querer. Foi sin querer? Mandámoslle un bico, mándalle un bico. Foi sin querer. Non fui sin Foi sin querendo. querer, de verdade. Ben, estamos co machucado Me de va a facer unha Begoña. vinagreta, vale? A vinagreta, ben. Entonces, botolle o doble de cantidad de aceite que de vinagre, pero neste caso voulle baixar un pouquiño a cantidade un pouquiño menos, vale? Entón, se botamos 4 cucharadas de aceite, vamos a botar unha cucharadiña de vinagre, vale? Entón, que facemos? Movémola hasta que colle, así que se vai emulsionando. Ala. Vale, que se vai vendo. Vaise vendo como cambia xa Como de se cor, de emulsiona, a ver. textura, sí. Vai Como emulsionando. E agora vamos ir engadindo o noso machucadiño. Vale, así. Buah, ese machucado... Estas son as Ah, cousas sí. que... É que eu, eso, poñería por riba dunha torrada ou de pan e xo comería Xa che así. vale. É que xo como así, é de verdade. Pois imagínate con tomatiño da casa. Buah. Pode ser a cousa na que máis se Isto note que é da vale casa para moitísima cousa. Incluso solamente ca pasta así, xa estaría rico. estaría. Digo eu que Sí. pode ser a cousa na que máis se note se é da casa ou non o tomate. Para min sí, é unha das cousas que máis se nota. Que non? de cá, home,
Que de casa, ese sabor non se consigue... Sí, sí, eso é imposible. Ten que ser un bo cultivo, sin botar engadirlle nada, no seu crecemento, co seu tempo. Podo probalo? Pode, sí. Sí. Vouche deixar. Isto despois botou por riba, entendo eu. Sí. A ensaladiña, a ver. No, vou a mezclalo todo. Sí, sí. Botolle a mozzarella, os tomatiños... Oh! Que rico está. Gustache? Moitísimo. Gracias. Moitísimo. Que rico está. Emulsionache Pois ben moi ben biches que porque fácil é. parece... Está como... Pode- con isto pode- textura de falo aceite. tú, Sí, sí. Fala tú. Teño claro. Vamos. Confío nas túas mans, Pesto. Confías as miñas habilidades Sí. casi nulas. Bueno, Pero Pesto sí. que pasado, de verdad. Digo, o primeiro día me van dar tranquilidade aquí. Vou con Fanny, que creo que temos que repartir 50 eurillos, Estefanía Colmeiro. Como estás? Pois píllasme enfriando as cunchas en agua con xeo. Ti si que lle faz o que non lle fai ela. A ver, eu fago para as ensaladas frías. Eu nas ensaladas quentes non as enfrío. Sempre as boto directamente á tixola, onde teño a salsa, fago a cocción e xa directamente a Porque a de a Begoña, tixola. a de Begoña Non a corto. non é fría, pero a túa sí. Esta A túa vai ser ensalada é fría. fría, entonces miña é sí que lle templada. quero cortar a cocción e quero que este fría. E a dela é templada, teno que dicir. Claro. É templada, non é quente. Eu, certo é, eu as ensaladas que son eso, de botar en riba da salsa que tes na tixola, xa non as enfrío. Que tipo de pasta dicías que era? Cunchas. Pois pregunta de concurso, primeiros 50 euros do día de hoxe, que tipo de pasta utiliza Estefanía Colmeiro para o seu prato? Cunchas. Cunchas. Sí, xa, cunchas. Cunchas. Chámanse así. Cunchas. Cunchas. Vale, Cunchas. 664 48 349, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Os primeiros deste, 295 a voltas co prato, 295. Casi nada, Casi nada, mo É nada. increíble, 5 para os 300. Que vas facer agora ca pasta, coa mestura e todo? A ver, como vai? As olivas, o bocarte e o pemento voulle facer un picadiño para que se integre o mellor posible no que na pasta. Buah. E despois por outra beira teño o que che decía, Mira, xema o que de fixo ovo, ca xema do ovo. que Fixado, emulsionei o sea, que isto tuvo que coa ser- mostaza e pementa Isto. e un chorriño de aceite de oliva. Isto é o que fixo ca xema do ovo. Pemento, un chorriño de oliva, mostaza, non? Sí, E que máis? e un chorriño de aceite de oliva. Sí, de aceite e xa está. Xa o Mira, mira. dixeches? Sí, A miña non a queres probar, non? sí, claro. Deixesme Como probala. probaches a de Begoña. Deixesme probala. Claro, claro. Ahora quere que ya probe. Ahora sí, ahora. Ai, non me provecheu el Bueno, a ver, faltalle a outra parte. No, pero quero probarla Queres que ten probarla bo así, Sí, por favor. sin a outra parte, que lle vou Bueno, engadir, vale. porque vou mesturar Vale. con No, co quero- allo Vale, eu e quero probalo alfábega. cando este Rematada. Cando este espectacular. Este é o adobo. Vale. A ver. Sí. Ahora emulsionámoslo todo xunto. Buah, que pasada. Buah, Así, e agora é cando lle podes meter a culler. isto vai estar espectacular, E sacar aí- Podo coller unha das daqui? Sí, por favor. Vale. Colle unha de aí. A ver. E adiante, cañotas, Ai, todo que teu. nervios, estou nerviosísimo. Así dá gusto volver a traballar, é verdad? Oh, Que? Gustache? moito. Tamén. Calquera das dúas está Non o moi dis rica, por decir. Non o digo Máis por que a de nada. Begoña. De verdade, de verdade. Non vou xulgar cal está máis rica das dúas, pero está moi rica, de verdade. Flipo... Ti non te mollas. No, flipo coa textura que lle queda ao ovo o mesturalo todo, porque ao Claro, final non fai queda de igual. emulsión. Claro, cando emulsiona non queda igual que normalmente o ovo cocido cando comemos. Claro, cambia a textura. Moi ben. Esa é a idea. Pois hai que repartir cartiños. Veña logo. Apeteceche. A min, eso é a parte que máis que me gusta do programa. Pois veña, imos alá. Imos a Ribeira. Higinio, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Estamos ben. Estás ben, non? Sí, sí. Vale. Aí en Ribeira, bo tempo, ben todo. Aquí fai un calor que se morre. Ti estás na praia ou estás na casa? No, estou na casa, baixa a sombra. Xa sombra. Si tes un carballo, a mellor sombra é a do carballo. Un carballo non, pero hai aquí Junto ao río. así uns árboles. Ves, hai algún sitio onde meterse, non? Sí. Perfecto. Pois veña, por 50 euriños, que tipo de pasta utiliza a nosa querida Estefanía na súa elaboración? Vamos, Higinio. Como? Non me pasa, non me dou de cuenta agora. Non é... Como é? Fixo varias, pero non me dou de cuenta dela. Xa. Non é moi... Mire, estánche mostrando, agora mesmo Sí, estáche sí. mostrando. Pero é real, resume de cuenta que non sei como se chama, agora non me caigo como xa.
Bueno, teñen forma de que dunha cucu... Forma de concha, Moitos sí. mariscos viven dentro dela. Como? Como dixeches? De conchas. Vale, veña, vale. Vamos a dar os 50 euros. Chámase cuncha, sí, como as cunchas que teñen os mariscos. Bueno, Claro. Quinio, un bico moi grande, parabéns polos 50 Conchas, sí, euros. conchas. Dime. No, está ben. Vale. Un bico grande, gracias por chamar. Hasta logo. Gracias Chao. a vos, de verdad, Loguinho. gracias a vos. Hasta logo. Chao. Chao, Está chao. Rubén Ribeiro, que está moi bo. Eu Pero que chegou vexo o momento seguido. de ir co público. Sí, o gran momento Se do me deixas, público. o gran momento. Gustou, o gran momento. Chegou o Veña, gran momento. Pois, imos co público do Voltas co Prato. Pachán. Oh. Como estás, Paquita? Moi ben. Estás ben? Sí, aquí. Recórdame a parroquia que quero Que ir relaja. outra vez. A parroquia de San Xiao de Lendo, do Concello da Laracha. San San Xiao, de sí. Lendo. Sí. Cando tedes a festa ali? Pois a festa, normalmente, a do patrón é o 7 de xaneiro, sempre, todos os anos. Xusto despois de Reis. Sí, xusto despois de Reis. Aí na- E logo no verán hai unha festa, que tamén é a de San Xiao, pero esa cambia según... Según vos veña ben. No, según o corpus ou non sei. Vale, Como vale. sabe a xente Vale, dantes. vale. Según En os días junio. do corpus, Sí. vale. Ou a perfecto. primeiros, ou a mediados, ou a Ou a finales. Vale. Gústame do 7 de xaneiro porque é xusto cando non Ese- hai cartos sí. nas casas. Ese é San Xiao. Cando non hai cartos nas casas é cando eles fan a festa ali. Nós facemos festa. Bueno, que che parecen as receitas? Ben, moi ben. Sí? Sí. Estás... E ti que probaches algo, que me dis? Eu A ver, contame algo eu ti. aquí son un simple Porque eu intermediario. estuve mirando para a cara e non detectei así moita diferencia. É que eso é o meu traballo. Aparentar. Aparentar, pero ti algo xa sabes que xa Xa probaches, sei algo, sí. Xa sei algo, pero non che vou dicir, porque aquí o que importa é o teu voto. Claro, pero eu hasta o final non me Así toca, que- A min hasta o final non me toca. Pero mira unha cousa. Dime. E se te levantas xa ves comigo? Vou, encantada. Sí? Sí, Pues veña, un encantada. aplauso para Paquita que está con nós con a Voltas co Prato. Vamos alá. Vamos logo. Veña. A ver, que ponían A colmeiro, ver. vai mesturar todo e creo que xa vai empratar en breves. Vale, non? aquí teño o bocarte, a oliva e o pemento. Agora voulle botar o que é o adobo, Boa, que rico que é a estás base adobo. de Sema sema, esa. de mostaza, Buah, que de rico está. alfábega. É unha Mesturamos pasada, ben. é unha pasada a alfábega, o sabor que lle dá. Nada que botes de alfábega sempre dá moitísimo sabor. Sí, desperta moito Sempre. sabor. O que son as Moitísimo. ervas Bueno, pas aromáticas pastas, case frescas. sempre. Sí, sí. Sí, non ten nada pastas. que ver coas secas. Nada, o sea, é unha E aquí auténtica teño barbaridade. Xa o olor, o que Sí, son sí. as cunchas coas xudías, E xa mesturamos todo e Moi e a ben, platar. pois... E mira que lucido, e ves a canto degustar. color. ves, Sí, ves, ten moito ves. color. Boa Estas gama cunchas- cromática. Sí. Vamos deixar aí a Estefanía Colmeiro rematando o seu prato. Vamos ver como vai o de Begoña Vázquez. A ver, Begoña. Hola. O Ponte, teu, ponte aquí, teu ponte. é atemperado. O meu é temperado, Begoña sí. se rematou. No, emplatei un e agora emplato Estás facendo dous. dous. Sempre fago dous. Pero por qué? Xanta acordas. Porque si Estás levas un generoso, non? Para que levo o tupper, tupper? Non, porque... sí, claro. Para que le... sí, claro. Fache falta un pouquiño. Fixadevos que dúas maravillas, que dous pratos tan bonitos temos hoxe no Voltas co Prato. Pido un auténtico, enorme aplauso para as dúas cociñeiras do Voltas co Prato. Vente por aquí, Paquita. Ponte aí que chegou o momento de probar. Vou. Ai, e de repartir os A ver. segundos 50 euriños, aquí non nos repartín. Dame un segundiño. Sí, sí. Veña, señoras e señores da casa, como se chama a ensalada de Begoña? Crudaiola. Atención, sacamos papel e boli e anotamos. Crudaiola. Crudaiola, por 50 euros, 664 4834 19. Chamade ao Voltas co Prato. Paquita, cando que? A Paquita xe lle deu igual. A Paquita xe lle deu igual. Imos ao Páramo. Jesús, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como Ben, estás? Con bastante calor. No, xa. E No, vos? no Páramo ten que estar petando ben, Pois sí, a verdade, con 34 grados. Mima 34 graus. Bueno, pois a ver se cos 50 euriños baixamos un pouco a temperatura do Páramo. Imos alá. Como se Sí, chama a hai que posar ensalada sombra. que fai Begoña? Crudeola. Bueno, pola pronuncia italiana tan boa que acabas de facer, vouche dar os 50 euriños. Da mesma Italia, es da Toscana mesmamente, non? De toda a vida. Bueno, un bico grande, Jesús, grazas por chamar, 50 euriños que levas, vale? Pois moitas grazas Veña. e o noso plato. Hasta loguiño, chao, chao, gracias, gracias. Vamos alá. Veña.
Que pasa, Paquita? Tender medo. No, medo terías que ter ti que a que perda ao mellor baixe detrás. Eu non digo Non nada. ten por que vir ninguna Iba a detrás, decir. que están buenísimos. Imos alá, Paquita. Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Pois, moito ao meu pesar, Moito ao teu pesar. teño que decir a de Cunchas. A de Cunchas, María Polmeiro, gañadora do día de hoxe neste luns. Aí está. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Lembren que máis receitas aquí mañá. No voltas co prato. Chao. Hasta mañá. Miel de abeja sabe